Alberto Núñez Feijóo afeou que os socialistas galegos se atrevan a falar de emprego cando pertencen ao partido que pecha a Gamesa e as centrais térmicas, que mantense en carga de traballo os estaleiros de Ferrolterra, que segue sen solución para os postos que dependen das industrias electrointensivas e que quere clausurar Ence, todo isto mentres teñen como única proposta aumentar a presión fiscal á clase traballadora. Realmente vostede pode plantexar unha política económica que consiste neste momento de maior paro, de maior crise e a maior incremento de impostos e ademais negalo. Doble irresponsabilidade, señoría. Temos unha economía que está resistindo mellor a crise que na media de España. E sobre políticas económicas, políticas tributarias, políticas fiscais e políticas laborais, por favor, un membro do Partido Socialista Obreiro Español non pode dar ningunha clase no Parlamento de Galicia. Ademais, lamentou que o Bloque sexa responsable, xunto co Partido Socialista, da nosa crítica situación industrial. De momento, sempre decidiu o mesmo o BNG, que gobernar co Partido Socialista Obreiro Español. Cun Partido Socialista Obreiro Español que está destruindo empregos no país. E que o saben os traballadores de Meirama, e que saben os traballadores das Pontes, e que saben os traballadores de Navantia, e que son perfectamente conscientes os traballadores de Alcoa, e que o saben os traballadores de Ence. Señoría, eu veño aquí a defender os traballadores, con independencia da adscripción ideolóxica de cada un deles, porque defendo os galegos e máis nada.